Se és galego falante e nunca che preguntaron por que falas o galego, nunca che dixeron que non o falaras, nunca che dixeron que o galego é unha lingua de burros, de ignorantes, de montunos. Vale. A este fenómeno os lingüistas denominan o prexuízo lingüístico e defíneno como xuízo de valor que presentan trazos negativos sobre unha lingua ou seus falantes, co único fin de que se produza o seu rexeitamento. Eu só digo que son unha merda difundida por hipócritas e ignorantes. Hipócritas por qué? Porque os mesmos galegos que o difunden fanse chamar galegos de pura cepa, galegos que defenden a Galicia, pero non saben que lle están facendo un dano tremendo. Hipócritas por qué? Porque palabras como abogado ou villa, dependendo de se en galego ou en castelán, diferenciase na V ou na B. Pero esa diferencia tamén está entre o castelán e o latín, sendo semellantes entre o latín e o galego. Ademais, prexuízos como que neste mundo globalizado para que queres saber galego, pois son ridículos, porque neste mundo globalizado unha identidade propia é moi necesario. Pero por que se produciron estes prexuízos? Estes prexuízos remontanse moi atrás. A época onde o galego era a lingua de cultura por excelencia, a época da Idade Media. Pero claro, chegaron os séculos escuros, coa loita entre a coroa de Castela, entre Isabel a Catónica e Xoana Beltramexa. Os nobres galegos apoiaron a Xoana Beltramexa, e os nobres casteláns e aragoneses apoiaron a Isabel a Católica. Finalmente, gañou o trono Isabel a Católica. Con sede de vinganza, matou a moitos dos nobres galegos e ao resto desterrounos das súas terras. Isto que fixo é que entre unha poboación de campesiños que non tiñan educación, viron que os nobres de agora falaban castelán, pensando que a lingua de cultura era o castelán. Despois foi mellorando co rexurdimento de Rosalía, Curros e Pondal, e coa xeración Nós, as Irmandades da Fala e moitos grupos que de verdade querían a Galicia e por tanto querían o galego. Pero chegaron os totalitarismos de dereitas que pensaban que o galego, que os nacionalismos iban en contra da nación, facendo que a única maneira de que, creendo que a mellor idea era erradicar estes nacionalismos. Agora, co aumento das cidades, estáse falando cada vez máis castelán e o galego estáse perdendo, sobre todo nos ambientes máis cultos, como por exemplo o xudicial ou a xuventude. Pero como afecta estes prexuízos? Estes prexuízos afectan de forma moi sinxela. Se che están todo o día dicindo que non vales pa nada, que non serves, que eres unha merda, ao final vale a creer. Pois que o galego pasa igual, están dicindo todo o tempo que é unha merda, que non vale pa nada, e os seus falantes, ao final, acaban por creer. Ademais, a quen lle gusta que te critiquen? Eu creo que é unha das sensacións máis duras que pode haber, e máis na adolescencia. Por último, estamos en Cambados, a terra de Ramón Cabanillas, un poeta da raza, un poeta que defendeu a Galicia, que defendeu o galego, defendeu-nos a nós. Pero claro, infravalorámonos. De feito, pregúntase a calquera quen é Ramón Cabanillas, seguro que case non o sabe. Podes insultar a Ramón Cabanillas diante de galegos falantes, que non o van a defender. Pero claro, insultas a Cristiano Ronaldo, insultas a Messi, e ainda que non lle dera nada, van a defender. Finalmente, como eu son galego, defendo a Galicia. Como o galego é parte de Galicia, defendo o galego.